moitas grazas por asistir con nós ao último día do Fórum 2025. Grazas aos concelleiros Fernando González Abeijón, Patricia García, o deputado autonómico Julio García Comesaña e, por suposto, na mesa temos como moderadora, e moitas grazas por ese papel, a Mariña López, historiadora e experta en patrimonio industrial, a Xoán Carmona, catedrático de Historia da Economía e das Institucións Económicas, e a David Amoedo, que representa a Asociación Beiramar da Xente. Mirade, nos queríamos que este ciclo, que ten como título Vigo, sinais de identidade, acabara tamén con algunha das sinais de identidade que é inevitable pensar cando pensamos en Vigo. Decir Vigo é decir unha cidade industrial, e esa industria ten unha historia, e a historia desa industria deixou como legado un patrimonio. A nós, que facemos memoria, cando facemos historia, tamén queremos pensar que ese legado que recibimos como pasado, o facemos presente e incluso lle damos vida no futuro. Entón, hoxe estamos falando de darlle vida al Fageno. Estamos pensando se nun acordo entre Zona Franca e Concello pode volver a vida, de alguna maneira, a panificadora. E tantos outros edificios que foron historia, fixeron historia, foron industria e é patrimonio industrial. Pero tamén é, dicir sinais de identidade de Vigo, falar do mar de Vigo, da xente que traballa no mar, e, como non, das mulleres que traballan no mar. Mulleres que traballan como redeiras, mulleres que traballaron na extracción como marisqueira, mulleres que traballaron e traballan na industria da conserva. E dai surdiu un proxecto maravilloso, do que nos vai a falar a moderadora Mariña López, que tamén coñece María Caldeiro, que hoxe non pode estar con nós, ainda que estaba anunciado no folleto, que é o proxecto Sereas, que trata de facer memoria dese traballo e desa presenza das mulleres traballadoras do mar. E non quero furtar a palabra porque realmente hoxe o protagonismo está na mesa e, en primeiro lugar, está en Mariña López como moderadora. Grazas por estar con nós e, como digo, haberá máis porque estamos preparando o seguinte fórum, pero xa para o próximo ano. Grazas a todos. Boas tardes a todos e todas. En primeiro lugar, quero agradecer a presenza con nosotros das autoridades aquí presentes, da Xunta do Concello e, como non, a nosos anfitrións, o Instituto de Estudio Vigueses, entidade anfitriona e cómplice neste camiño de recuperar, estudar e poñer en valor o noso patrimonio industrial, e que é tamén patrimonio humano e patrimonio cultural. Gracias tamén a todas as persoas que hoxe enchen a sala e que co seu interese e afecto manteñen tamén viva a memoria da cidade. É unha alegría estar aquí compartindo a mesa, sobre todo con dúas persoas as que admiro fondamente e coas que me unen moitas conversas e tamén traballo sobre patrimonio, cidade e memoria. Vigo é unha cidade de traballo de mar. O seu patrimonio industrial non só son muros ou fachadas a conservar ou reconverter, senón que tamén é a alma dos edificios, o rumor das voces, o cheiro do metal, o da sal, as cancións das conserveiras e os recordos de quen entrou cada mañana por aquelas portas que co seu traballo construíron a identidade social de Vigo. Cando falamos de novos usos, non se trata solo de ocupar espazos, senón de devolverlle sentido e de conectar o presente co espírito orixinal que os fixo nacer. Vigo non se entende sen o seu mar, pero tampouco sen aquelas mulleres que, entre latas, vapor e sal, foron verdadeiras alquimistas do tempo, transformando o peixe e tamén as nosas vidas. Hai unos anos surdiu un proxecto que me tocou moi fondo, Sereas, as mulleres do mar. Naceu para darlles voz ás conserveiras, ás redeiras, ás mariscadoras, as que cargaban no peirao e as que se estuveron familias enteiras. Non só é un proxecto de memoria, é unha maneira de mirar co corazón aberto, de recoñecer o valor das que nunca tiveron escaparate e foron históricamente silenciadas. Cada historia, cada foto, cada audiovisual que facemos é un pequeno acto de xustiza,
porque Serea é máis que un programa, é un acto, é unha rede viva de afectos e de lembranzas, o eco de voces ancestrais. Por iso, quería traer hoxe tamén ese fío invisible nas conversas que establezcamos cos dos meus acompañantes. Esa renza emocional que nos une coas mulleres do mar, porque falar de patrimonio industrial é falar sobre todo de persoas. Ai, agora as cousas son moito mellor. Que sorpresa. E por eso, perdoa se antes non me contaba ese tono, acompáñanos dúas persoas imprescindibles para entender ese relato. Xoan Carmona, xa presentado, catedrático, pero sobre todo o pai do patrimonio galego. É o pai, sobre todo, do pensamento industrial galego. Primeiro, en falar dunha Galicia con pulo industrial e con pulo empresarial. Moitos de nós consideramos os discípulos, verdad? Que tes moitos. Casi todos queremos ser, ou polo menos nomearnos discípulos de Xoan Carmona. Así que, como non tamén, el representa a raíz e a memoria, sen dúbida. É todo un honor estar sempre sentada ao lado del e manter esas conversas de café ou de cañas ou de viños. Sempre presente Xoan Carmona. E como non, é David Amoedo, que é o activista, non? O investigador activista da memoria obreira. David é o home das rúas. Leva a cidade nos pés e o barrio nas mans. É a xente no corazón. Non fala de conformiso, senón que el o exerce. Con eles abriremos unha conversa que quere unir a mirada histórica, a reflexión social e a memoria viva, para seguir dando forma a unha identidade que é de todos e de todas. E ora xa, para dar comento ao pai do patrimonio, gustaríamos comenzar contigo con unha pregunta moi ampla. Cales consideras que son as señas de identidade de Vigo e como se foron construindo ao longo da historia? O primeiro que desde logo con estas presentacións vou tratar de que sempre que fale en algún sitio que veña Mariña a presentarme, porque así ponse contratar, bueno, a pregunta un pouco que Vigo escoitase, xa, bueno, Antonio quitoume un pouco algunhas das cousas que iba a dicir, isto pasa sempre, ¿no? Porque, bueno, evidentemente a identidade da cidade, eu creo que ninguén discute que unha identidade marítima e industrial, non? Galicia, nos tópicos no sentido común, no que habitualmente se fala, nunca se definiu como un país industrial, inda que máis do que aparenta. E últimamente, pois sí que hai autores e xente que está tratando de destapar esta idea de que sempre hubo máis do que parece, non? De que a industria en Galicia sempre estivo un pouco agachada. Pero, bueno, en todo caso, si a respeito de Galicia pode discutirse si Galicia é históricamente un país industrial ou non, Vigo sí que ninguén o discute, non? Vigo é unha das grandes cidades, das principais cidades industriais de España, e non agora, senón desde finais do século XIX, non? Desde os anos 1880, 1890, pois no grupo das 5 ou 6 cidades máis importantes, industriais máis importantes de España, pois hai que contar a Vigo, non? O sea, bueno, eu non truxen nin números nin cousa, pero, bueno, hai diversas publicacións sobre o tema e, efectivamente, Vigo, unha cidade industrial, con unha industria que ten unha particularidade, isto se o dixen moitas veces, algúns vanse a aburrir conmigo, que ten unha particularidade, que é un caso bastante único, que é unha industria que chegou do mar. Isto se o dixen hai moitos anos, agora, bueno, si collo certa generalización, pero efectivamente a industria en Vigo chega do mar. E iso é unha cosa moi singular, porque podíamos decir que, home, non é un caso único, porque hai outros moitos sitios, non, miren ustedes, Noruega e tal, a industria en Noruega nace do mar, pois non, a industria en Noruega nace no sector textil, a industria moderna. Cando digo a industria de fábrica, industria, as máquinas de vapor, cas chimeneas, cas ringleiras de mulleres ou de homes en algúns sectores, o pé das fábricas, a industria noruega foi primeiro textil, a industria moderna foi primeiro textil, e despois os fabricantes de maquinaria para o textil metéronse a conserveiros, non? Falamos de finais do século XIX, principios do XX. E Islandia, que me dices de Islandia? Home, como non, a industria que hai ten que vir do mar, pois non, tampouco. En Islandia, cal é o plato típico de Islandia?
No, o cordeiro, o plato típico de Islandia é o cordeiro, non é ningún peixe. E até hai moi poucos anos eles non pescaban, realmente non pescaban, non? Até que foi aquela guerra do bacallao que tiveron con Inglaterra e tal, non pescaban. Entón, por lo tanto, en España, desde logo, coñecedes algunha outra cidade que se pode decir que a industria moderna chegara do mar? Ninguna, o sea, ninguna. Entón, Vigo, esa é a súa singularidade. E esa é, como decía Antonio e como decía tamén Mariña, pois esa singularidade. E unha singularidade extrema, ademais, porque, pues, dirán, bueno, pero a partir de 1958 está Citroën, que é outra cousa, non? Que Citroën non ten que ver co mar. Citroën non ten que ver co mar. En serio. Por que se instala Citroën en Vigo? Estrategia. Bueno, estrategia, claro. Pero que cousas había que atraían a Citroën para poñerse, para instalarse en Vigo? O Porto, que xa estamos un pouco co mar, non? A Zona Franca, 2, que estamos un pouco co mar. E quen viña reclamando Zona Franca, o establecimento dunha Zona Franca desde casi 100 anos antes? O rural. Non, o rural non. A toda a xente que estaba no mundo do mar, os primeiros, sobre todo os conserveiros, desde 1904, no, que va, desde 1880 e pico, están reclamando, xa se foi a primeira asociación e están reclamando a Zona Franca. A única cousa que non tiña tanto que ver co mar, e que sería a terceira que determina o establecemento de Citroën, é un suministro eléctrico fiable, non? Pero mesmo así, o sea, Vigo ten un suministro continuo, eléctrico continuo, cando ainda en España, que lo estaba cheo de apagóns, porque sabedes que Citroën se iba a instalar primeiro en Navarra, non? En Alsasua, pero ali había problemas, había apagóns. Entonces, máis que o prezo, o que determina a instalación é que o suministro sexa fiable. Pero por que era fiable, estable, solvente o suministro eléctrico en Vigo, máis que en outros sitios? Pois porque despois da guerra hai un problema de escasez de enerxía eléctrica, non tanto polas destruccións como pola propia política das empresas, polo oligopolio eléctrico, e hai bastante, hai problemas, hai apagóns por todas partes, en fin, a cousa está difícil, e claro, a empresa, como digo, non se pode instalar en un sitio onde se vaya a quedar sin luz, non? Entón, pero por que Vigo tiña ese bo suministro? Bueno, pois porque xusto nos anos da posguerra está establecéndose ese cinto de frigoríficos Vigo, está establecéndose ese mundo do frigorífico, non? Que somos primeiros, pero hai outros, non? Todo ese mundo dos frigoríficos, do que logo creo que algo imos falar, que son bastante, non excesivamente, pero bastante intensivos en electricidade. E a Sociedade General Gallega de Electricidade, e Fenosa, que nace en 1943, ven aí unha oportunidade, e entonces cando construyen o encoro das Conchas na provincia de Ourense, pensan, no, para suministrar Vigo. Todos temos da cabeza o que era o troncal, non? Inda que ahora o troncal xa non é o troncal, bueno, sí, con esa denominación, pero creo que se quitaron, non? Que xa non queda ali a estación eléctrica. Por lo tanto, ao final, os tres motivos de instalación de Citroën en Vigo teñen que ver tamén co mundo do mar. Non podía decir que non curiosamente. Bueno, ahora, sendo isto así, cal é o símbolo desa identidade? Si queremos decir, cal é o símbolo da identidade de Vigo? Por exemplo, que se lle vende aos turistas cando veñen a Vigo? O ben que se come aquí. O ben que se come aquí, pero, por exemplo, en Lisboa, pois hai un símbolo que é a sardiña, que nestes últimos anos o venden por todas partes, e en Lisboa nunca pescaron sardiñas, sería en Setúbal en todo caso, pero non en Sesimbra, pero non en Lisboa, non? Sin embargo, eles teñen un símbolo. Cada cidade ten sempre un símbolo, se a identidade se transmite a través de elementos simbólicos. E cal é o símbolo? Díganme, cal é o símbolo de Vigo? O Porto. Bueno, o Porto como en todas partes, pero non unha cosa singular, o sea, é a singular importancia do Porto, pero non hai unha, non podemos decir, non sei, a Oliveira esta de tal, quizás, pero non hai, é que Vigo non ten un símbolo, é que Vigo é unha cidade sin símbolos. Corríxame, por favor. O Nadal empeza o Nadal. Bueno, pois quizás ese o Nadal, quizás celebrasen os mariñeiros aquelo, e entonces, bueno, porque logo a Reconquista, pero da Reconquista non quero nin falar,
Eu da Reconquista non quero nin falar. Bueno, vamos a ver. Bueno, por lado, non é un símbolo. Entón, cal é o museo que transmite esa identidade? O sea, non hai un símbolo, hai quizás un museo. A Salina, romanos. Bueno, sí, pero eso vai de moi atrás. O sea, a identidade moderna de Vigo é unha cosa que vai a partir de 1880, ¿no? Que cando empeza a transformación da pesca, da conserva, todo isto, ¿no? Vale, pero é unha cosa que vai moi atrás. Aparte tamén, bueno, hai as súas discusións, en fin. Outro é máis incuestionable. Entón, home, temos o Museo do Mar. O Museo do Mar, bueno, tampouco, o mesmo que a Reconquista, vamos, o mesmo que a Reconquista. Bueno, hai un museo de Anfaco, pero que está ali arriba no monte, que estaría ben que baixara, como baixaron, como na construción do Vigo moderno, baixaron toda a xente que viña de Sárdoma, de todo o círculo, de todas as parroquias de alrededor de Vigo, e que todas se foron instalando, o sea, cando son a principios do século XX, hai, bueno, como se construye este Vigo moderno? Bueno, sempre se fala dos empresarios, ¿no? E tal, e os conserveiros, a sardinocracia e tal, pero en realidad, quen fixo ese Vigo moderno? Pois a xente que viña de Bembrive, de Sárdoma, que chegaba ao mellor desde a estrada e que viñan a traballar nas obras do Porto, que viñan a construir o ensanche, que pensaban en marchar a América desde o Porto de Vigo e que cando tiñan que estar casi 8 días esperando porque a consignataria forzábaos a estar varios días antes e entonces estaban nas fondas da Rúa Carral, ¿no? Da Rúa de Carral e cando tiñan que sufrir que tiñan que levar o equipaxe a aduana e que da aduana había os changadores que éramos os que tiñan o monopolio de levarlla hasta que os das gabarras pois a meteran para pasar o barco porque ahora non había peirado. Esta xente, en eses 8 días moitos atoparon traballo. É unha cosa curiosa, porque unha das fontes precisamente desa poboación que se instala en Vigo nesa época é xente que vai emigrar, pero que resulta que atopan traballo en Vigo. Bueno, os máis deles siguen emigrando, ¿no? Pero moitos atoparon traballo aquí. Bueno, e quedaron, ¿no? Ese Vigo desa época tal. Pero algo deso se transmite en algún sitio difícil, ¿no? É certo que hai un patrimonio, hai un caso que eu sempre que me gusta contar, que é o caso de Virci. Cando falamos xa da pegada material, se nos pasamos a falar da pegada material da industrialización en Vigo e deses posibles símbolos, vemos que en todos os catálogos, en todas as catalogacións do Plan Xeral, na que fai a Xunta para esta especie de desamortización do litoral que queren facer, tal e cual, sempre falan dunha tal Virci. O sea, o que quere decir que ningún dos equipos deses consultoras e deses arquitectos e destes que fixeron tal se molestaron un pouco en pescudar na historia de Vigo, porque este Virci foi un señor que se pon dos anos 40 e tal, aí en Guisar, en Área Longa, pero en realidad esa é a fábrica de Curbera, foi a primeira fábrica de conservas moderna non só de Vigo, sino tamén de Galicia. Entón, en vez de chamar a fábrica de Curbera, chamai a fábrica de Virci, que é unha cosa, un evento, digamos, 100 anos posterior e que en aquel momento non ten mérito ningún, nin singularidade ninguna, porque aquela xa sobraban fábricas, ¿no? Pero detúrpase até a propia significación de cada elemento. Entón, bueno, temos que nos queda un patrimonio inmaterial, pero o patrimonio inmaterial, por definición, desaparece máis fácil que o patrimonio material. E desde o punto de vista material, que nos queda? Bueno, pois nos quedan algunhas cuestións das que van falar antes os meus compañeiros, pero quixera indicar que a pegada da historia, desa historia industrial, é como as monecas estas rusas, que vai un pouco por capas. Entón, a cidade, cando se produce a primeira industrialización, bueno, xa eu non conto un pouco a historia industrial da cidade porque xa saben todos vostedes, despois se alguén quere no coloquio falamos, pero hai unha primeira fase que son os anos 1890 aproximadamente até a Primeira Guerra Mundial, entón, cal é a pegada desa época? Foron o barrio do Areal e o de Guisar, que eran contiguos, ahora non son contiguos, pero antes sí que o eran, entón, que queda deso, desa primeira moneca rusa que quedaba debaixo de todo? Pois moi pouca cousa, do Areal que non queda absolutamente nada, e de Guisar o pouco que queda vai deixar de quedar dentro de pouco, é evidente,
cal é o segundo, a segunda capa, a segunda moneca da historia de Vigo? É os frigoríficos, a época dos frigoríficos e despois do conxelado, que Jacinto Benavente sería o símbolo, Beiramar e Jacinto Benavente. Eso, pois, últimamente parece que ali crecen algunas cousas, crecen moito, e outras parece que tamén van crecer, en fin. E cal sería a terceira? A terceira sería o caramuxo, non? Creo que podíamos decir que a historia industrial de Vigo é un pouco a que vai de guisar o caramuxo. Por eso hai algunas, bueno, as rutas e isto que van por aí, non? E xa vou acabando, Bueno, patrimonio industrial é moi rico e responde a esas tres fases, e se pode organizar en torno a esas tres fases de historia de Vigo, e a verdade é que nunca se lle fixo pois ningún caso. Entonces, nos últimos anos, curiosamente, e me parece moi importante e un motivo de esperanza e de alegría, empezaron a aparecer movementos de conservación do patrimonio industrial. Eu recordo algúns actos con moita xente en Bouzas, e a propia, por exemplo, esta agrupación Beiramar da Xente teña moita actividade, o propio Instituto de Estudios Vigueses tamén fai cousas. Bueno, hai moita xente que está interesada no patrimonio industrial como símbolo desa identidade da cidade, non? É dicir, un pouco que o que veña a Vigo vexa o que foi Vigo, vexa un pouco da historia de Vigo, da época máis brillante, máis importante do que o nacemento do Vigo moderno. Para outras cidades naceron na Idade Media e teñen catedrales e teñen murallas. Aquí, pois, o que o noso é esa industria, non? Bueno, estes momentos empezaron a ter importancia. Empezaron tarde, empezaron a mellor 15, 20 anos, nada máis, pero pouco a pouco van medrando. E isto tampouco é extraño, porque o patrimonio industrial, o interese polo patrimonio industrial, pola arqueoloxía industrial, que o lugar onde primeiro apareceu foi en Inglaterra, non aparece até os anos 1970-80, cando a crise industrial, a crise do petróleo, dos 70, a xente que antes odiaba a fábrica, que traballaba a fábrica, ou que era veciño dunha fábrica, ou que vivía dun barrio industrial, para a fábrica era un lugar de esclavitude, un lugar de traballo, pero cando as fábricas pechan, danse de conta que tamén son un lugar de sociabilidade, e que a súa vida estivo en gran parte ligada a historia desa fábrica. E isto, por exemplo, creo que foi o que pasou claramente cando se organizou aquel acto de Alfageme, que foi moitísima xente, porque dábanse de conta de que era eso, de que eso era o patrimonio industrial. Entón, é normal que aquí chegara máis tarde, e cando foi, bueno, estes movimentos conduciron, eu creo que a que no plan xeral, que actualmente, bueno, vai sendo, está en fase ainda de, bueno, xa está aprobado, non? Pero bueno, pois que en teoría o plan xeral de ordenación urbana é bastante, o sea, ten varios elementos respetuosos, en fin, que todos, a verdad, que cando vimos dixemos, bueno, pois non está mal, non? Pero o que pasa é que, claro, cando isto se vai concretando nos distintos peris, pois empezan a aparecer algunhas alarmas, non? Entonces, esa alarma motiva un pouco volver, que volvamos aquí para decir, cuidado, e un pouco ollo, que o que iba por bo camiño que non se estrague, non? Un pouco, eso é o que vai falar David. Pois sí, David, se nos contas un pouco pois que é a plataforma Beiramar e cal é o propósito. Bueno, eu vou intentar ser breve porque eu quero escoitar a Juan, o sea, que Marina non quero escoitarme. Nada, nos comezamos a movernos hai uns anos, sobre todo por culpa de Ángel, que está aí, que é o auténtico culpable de todo isto, que nos comezou a liar a todos. Despois da pandemia, despois das alegacións ao Pexón, non había un espacio de traballo polo patrimonio industrial, os que había estaban como un pouco parados. Entón, comezamos a organizarnos en torno ao barrio da Praza de Industria Bouzas, porque empezamos primeiro iso, as alegacións ao Pexón non conseguimos nada, case nada. O único que se conseguira coas alegacións ao Pexón foi que Alfageme fora unha única ficha, un único PERI, que ata entón estaba separado, e meter un par de fábricas máis. O sea, do borrador do Pexón ao final, en Beiramar entra a fábrica de Tennessee e frigoríficos de Vigo, que antes non estaba. Pero, por exemplo, a artística seguía exactamente igual,
e moitos outros elementos que considerábamos moi importantes seguían exactamente igual, e sobre todo porque nos consideramos, un pouco tamén ao fío do que dicía Xan, que Vigo sigue sendo unha cidade medio facer, porque nós no barrio non temos bibliotecas, non temos espacios para os xubilados, case non temos espacios para os nenos, e cos anos van pechando. Cando era mozo tiñamos 3 espacios para a xuventude en Vigo, ahora temos ningún. Eu a biblioteca, eu vivo en Balaídos, a biblioteca municipal que máis preto me queda está a 4,5 km, e o local de ensaio municipal que máis preto me queda está a 7,5 km da miña casa. Entón considerábamos iso, que todo o barrio está moi carente de dotacións e que estes dos edificios eran a oportunidade, eran os espacios ideais onde ir metendo todas estas necesidades do barrio. Entón fomos parcela por parcela pensando en que necesitamos no barrio e que podíamos usar con estas parcelas. Entón, por exemplo, nosa proposta que tiñamos para Alfageme era, claro, conservar a enteira, e que, por exemplo, íbamos pensando, non, necesidades do barrio e necesidades da cidade. Vigo agora mesmo non ten ninguna sala de aforos medios, non hai ningún espacio onde meter un evento de 1000 e pico, 2000 persoas, só tenemos salas moi pequeniñas, desde que pechou o Olimpia ou a Palmera ou a Sala, salas moi pequeniñas ou cousas moi grandes. E aquí non pode vir un evento deso, de 1000, 2000 persoas. E pensábamos que Alfageme era un espacio ideal, como un recinto multiusos, que era moito máis necesario que o Vigo Arena, que pasou xa temos o IFEBI. Despois pensábamos que podía bajar aí o Museo Anfaco e que o resto de edificios podían ser dotacións para Bouzas, que non ten biblioteca, non ten un espacio de xubilados, non ten unha ludoteca pos nenos ou non ten un local de ensaio pos rapaces. Isto sería un pouco que por institucións, non? Pois asumir a Xunta, público-privada e o vermello do Concello, e, deixábamos que podíamos organizar un par de anequiños por aí tamén. En artística pensábamos o mesmo, non? Que non hai un espacio municipal para asociacións de veciños no barrio, o mesmo, non temos, as únicas bibliotecas que temos no barrio son as de universidade, e, eu traballo de profe, pero non todos os días apeteceme ler libros de física, entón, podíamos ter unha biblioteca pública do Estado. Parecíanos absurdo construir un volumen novo na Plaza América, tendo edificios para aproveitar, ter que construir un novo edificio outra vez. E o mesmo, que isto podía ser unha gran praza pública semicuberta, non temos espacios cubertos onde ter ocio os días de chuvia, os días de chuvia tes que meterte nun centro comercial, non tes grandes, ibas a outras cidades e teñen grandes zonas cubertas, onde cando fai moito calor tes sombra, ou cando chove tes un espacio onde cubrirte e sociabilizar, que aquí non temos ningún espacio así agora mesmo. É o mesmo un pouco por administracións o que podría supoñer entre urbanizable, Xunta, Concello ou o Goberno Central. E despois para nós o máis importante era Beiramar, porque consideramos que Beiramar para nós era un pouco máis importante, porque, como dixen, consideramos unha peza clave da historia da cidade que vai sucumbir totalmente, e que, sobre todo, que hai unha industria creada aquí en Galicia por galegos, que tamén nos parecía máis importante. Entón considerábamos que hai espacio suficiente para urbanizar, porque son todo naves logísticas, naves que teñen un montón de espacios para maniobrar os camións, onde se podían levantar os novos volúmenes de edificios, e o resto podíamos aproveitar para baixar facultades ao centro, para que ampliara a facultade de enxeñería de peritos, que a UNED podía ter un edificio aparte, que o Porto podía dar un espacio de oficinas en frigoríficos Berbés, que, por exemplo, o edificio de Tennessee, por a forma que ten, que é como unha nave moi aberta, con gradas, que podía ser un espacio para o local da xuventude, para facer concertos cubertos, como eran os castroconcertos, que a nave de Pescanova podía ser unha residencia de estudiantes, ou que Frigoríficos de Vigo podía ser un instituto de secundaria, porque Vigo no centro non ten ningún instituto público, son todo concertados. E o mesmo, fixemos o reparto por institucións, e como non temos cartos como Concello para facer infografías, puxémonos a facer debuxos de como podería quedar. Entón, por exemplo, isto sería, claro, tamén é un pouco polo que iría, máis se comenzáramos a facer todas estas láminas das fábricas, porque estamos acostumbrados a verlas destrozadas e que nos digan que non valen para nada, e que son edificios moi bonitos, normalmente todos encargados a arquitectos de prestixio, porque a fábrica era un pouco un signo de prestixio da empresa por aquela época, e que, dándoles unha lavada de cara, sobre todo a zona do frigorífico, que son todos edificios de formigón en altura, podían ser ou pouso residencial ou oficinas ou dotacional, tal como están. Por exemplo, está a nave de Pescapuerta, que podía ser un centro comercial, un gran supermercado con na zona logística un volumen de vivenda adosado.
Este foi de Frigoríficos Berbés tamén, que se podría conservar o que queda en pé do edificio e dedicarlo a estas oficinas que sempre quere facer do Porto, innovación, Xe Azul e todas estas cousas que están sempre dicindo eles. Esta sería a fábrica de algo que non habría que tocar, pero podíamos meter aí podíamos ampliar a facultade de peritos, baixar toda a facultade de industriais a Vigo e deixar a parte de arriba, por exemplo, laboratorios para investigación. Aquí, pois, a nave de artística, a nave de construcción como Biblioteca Pública do Estado, que é un edificio de formigón, de 3 alturas, perfectamente adaptable. E o edificio de oficinas de artística, que tamén este edificio nin está catalogado, e sale en guías do COAG como un dos edificios máis importantes da arquitectura do século XX, e nin sequera sai no Pexón, isto vai todo abaixo. E que Alfageme podía ser un gran espacio aberto, dotacional para o barrio tamén. E nada, un pouco con esa idea é que como empezamos a traballar, nos o que buscábamos sobre todo era mobilizar un pouco a cidadanía, xa que coas alegacións non conseguimos nada, pois que a base de un pouco no traballo de rúa conseguimos que esos edificios teñan o valor que nos consideramos que teñen, que son as principais iconas da cidade, o que dice Mariño, que dixo, nós non temos unha catedral, pero temos edificios impresionantes como son Albo ou Alfageme, e sobre todo danos pena que eses edificios ao final vayan a ser pisos, urbanizacións insulsas de pisos como esta, que se non o tedes visto buscade, se chaman os edificios Zebra, que este é o de Tomás Alonso, este é o de Cordelerías, e ao final vamos a ter unha cidade xenérica toda chea de pisos pos de fora, porque non nos imos poder permitir un piso destes con ximnasio e piscina, e temos que irnos todos a vivir á periferia, e un pouco a batalla sería por aí. Consideramos que é unha oportunidade para a cidade e consideramos que teñen potencial suficiente para conservarse, para ter un uso dotacional e, sobre todo, que repercuta nos veciños, que son os que levantaron esas empresas, e que moitos xa tal cual están podrían ser vivenda. E despois tamén, bueno, sempre teño os gráficos estes, que os fixera para o Creativa, que sería unha comparativa de dotacións públicas por cidade. Entón sempre fago a mesma pregunta: que cidade considerades que vos parece máis, o sea, sempre nos din que Vigo é a mellor cidade para vivir, non? Pois, cal credes que é a mellor cidade para vivir? A cidade vermella, cidade morada, cidade azul, cidade gris, azul claro, morado, non? Cal credes que, en cal vos gustaría vivir por dotacións, polo que se ve aí? Veña, alguén por aí. A morada ten boa pinta, non? A morada ten boa pinta e a negra tamén ten boa pinta, entre o que cabe, e a azul ten cousiñas, vale. A vermella Vigo, a morada de Valladolid, a azul e Coruña, a negra Badajoz, porque como medio vivo en Badajoz, pois sempre te din que é Extremadura que non hai nada, pero Extremadura é incrível o que te... E despois comparábamos un pouco coas cidades da contorna, porque Vigo en dotacións ten o mesmo ou menos que Cangas ou Moaña, tendo 10 veces máis poboación. O mesmo pasa cos auditorios. Vigo ten un auditorio municipal e o Mar de Vigo, mentres que Coruña ten 5 recintos, un deles o Coliseo. Ou calquera outra cidade da contorna ten un auditorio municipal igual de grande que o auditorio municipal de Vigo. E despois tamén, se comparamos os museos que temos na cidade, este horario de apertura que teñen os museos de Vigo é este o de calquera cidade do primeiro mundo. Vemos os de Coruña, non? Que chegan a abrir máis de 50 horas a semana, o mesmo nas cidades con menos museos, pois o mesmo museo abren sobre 40 horas, unha cousa así. En Vigo moitas veces só abren un par de horas por a mañá, un par de horas por a tarde, non te dá tempo nin entrar a dar unha volta. E era máis sangrante se o facemos o que recomenda o Ministerio de Cultura, que é unha biblioteca por cada 15.000 habitantes, onde ves que as cidades da contorna están moito mellor servidas que a nós, que en dotacións por habitante ao final non temos. E pensábamos que todos estes espacios era o ideal para a identidade da cidade, para a memoria da cidade e para darnos servicios, porque así o mellor, se eu teño unha biblioteca do meu barrio, comezo a me sentir de Vigo e non digo sempre que vou a Vigo, porque sempre teño que ir a Vigo, ao centro, a calquera servicio, porque Vigo non me dá nunca ningún servicio. Era un pouco de onde sai Beira Mar, a que falen eles que son. Antes de terminar e de dar paso a todos vos, porque non o que queremos é falar, establecer ese debate, ¿no? con todos os interesados, eu quería remarcar que non só son eses muros, que tamén é a memoria, que temos que transmitila. Esa parte de patrimonio inmaterial que é máis difícil de conservar,
solo pode sair adiante se falamos dela, se contamos. Estes edificios gardan a súa memoria, pois con placas, con persoas que divulguen. A divulgación é importantísima. Se esa divulgación non a temos accesible, é imposible que aprecemos. Entón, todas estas propostas, porque son moitísimos edificios, algún delas ten que ser o centro onde poder falar das persoas que o fixeron posibles, esas mulleres, porque Vigo ten unha memoria industrial principalmente femenina, que cando contamos eso, onde podemos contar? É tan importante como convertir esos espacios en Alfageme, en dotacionais, en bibliotecas, pero a memoria da cidade está aí, e unha memoria perfectamente singularísima, porque todas esas mulleres ten historias fantásticas, pero tamén as historias dos empresarios, esos empresarios que fixeron posible a artística, esa empresa humanista, ou da historia de Pescanova, que tamén coñece, que tamén aprendín de Swan, como casi todo. Pois todo ese necesitamos un espacio de transmisión, e placas, e honrar ao que fixeron posible. Entón, isto, pois, así está repartido. E muros, é respeto patrimonial, é respeto por esas volumetrías, por como foron concebidos, aunque logo os transformemos para outros usos, pero sobre todo tamén debemos seguir transmitindo a memoria das homes e das mulleres que o fixeron posible. Queres decir algo máis? Antes... No, puedo decir algo por aquí. No, estamos a falar só de identidade, non? Entón, bueno, porque probablemente é o máis definitorio da relacionar a historia da cidade, non? Que hai como unha identidade material, non? Despois creo que habería, cando preguntaba antes cal é o símbolo da cidade, habería que efectivamente ir avanzando tamén en eso, non? Claro, o ideal é que cando si un señor coreano ven a Vigo, pois que o primeiro que se plantexe que non veña outra, que veña de turista, no? Pois que diga, que saiba que aquí se fan barcos, que aquí se fan unha serie de cousas, e que entón que pense en comprar un barco, pero que senón, ni siquiera, o sea, como desapareza todo isto, o sea, nin siquiera o conservas ou outras cousas, non? Bueno, conxeados, de momento sí, pero cando quiten os frigoríficos, cando tal, que non se nota, pode un pasear por Vigo e non saber de que se trata, non? Pero, bueno, aparte desta cuestión de identidade, que tamén ten que ver con marketing, con branding da cidade, non? Porque todas as cidades teñen un marketing urbano, non? Aparte de todo isto, tamén hai outra cosa que a min me parece importante, que sobre todo, bueno, xa como hai 15 anos, non? Pero sobre todo a partir da crise financeira do 2008-2000, según en que sitio, 13, 15, 14, bueno, en todas partes, bueno, que foi tamén unha crise inmobiliaria, en todas partes empezouse a falar, e a Unión Europea de unha serie de directivas, ¿no?, de reutilización máis que de nova construcción, ¿no? E entonces todos estes edificios son grandísimos espacios, grandísimos volumes construídos. Pensade, por exemplo, o volume construído que hai en Jacinto Benavente, é bestial. Sí, as naves son sobre 15.000 metros cadrados construídos a nave. Pois claro, fíjate, e eso resulta que vas tirar con todo e facer outra cousa nova. Pois vaya, reutilización, é dicir, hai un gasto en destrucción, hai un gasto, a min unha das cousas que máis me resultaron, que me impactaron nos últimos anos, foi aquela vez que vin o nome dunha empresa en Vigo, porque además estaba, creo que en Alfageme, ali fora, e que ponía derribos inteligentes. Non direi o nome da empresa, ahora quitaron o de inteligentes nas últimos cartéis que vin por aí. Espero que, non sei se está alguén aquí desa empresa, pois me parecería estupendo, e o felicito por quitar o dos derribos, o de inteligentes, non? Pero, claro, derribos inteligentes, Dios mío. Bueno, primeiro é un gasto todo eso, non? E logo, esos son residuos que hai que levar a algún sitio, o cual tamén é un gasto terrible, e logo volver a construir, cando moitos deses edificios son perfectamente reutilizables. Eu recordo, por exemplo, aquela actuación terrible que foi Casamar, non? Nun momento en que Casamar tiña unha estructura moi parecida, desde calquera punto de vista, con un edificio dedicado aos mesmos usos que estaba na fachada marítima de Reykjavik, en Islandia. Eran prácticamente iguales, e mentras aquí o derrubaban, en Reykjavik convertiron aquelo no museo da cidade. E é un museo fantástico, no que o que fixeron foi aproveitar
o espazo e a construcción. Pois aquí tiraron con todo, gastaron unha pasta porque foi dificilísimo de tirar aquelo, logo para facer unha cosa bastante insulsa e tal, realmente bueno, claro, logo construir, claro, é dicir, logo falamos de Agenda 2030, de reciclaje, de reutilización, e resulta que despois, que ten que ver eso ca práctica normal? Tiramos con todo, por favor, o sea, e máis alineándonos cos obxectivos da Unión Europea, pois é fácil conseguir, ou relativamente fácil conseguir apoios, conseguir para estas cosas, cando outro non o vai ter, non? Entón, eu isto o uniría a unha cuestión que me parece moi importante. Eu estou moi feliz de que ganara a alcaldía de Nova York este señor, que non ten nada que ver, me dirán que non ten nada que ten que ver eso do novo alcalde de Nova York co patrimonio industrial, pero sí ten que ver, e moito ademais, ten que ver que hai que cambiar de rumbo, o sea, porque en esto do patrimonio industrial sempre, mira, tal, Alfageme, tal e cual, sempre escoitas, claro, pero claro, eso non vai ser rentable, eso podemos perder dinero, además eso pertenece a unha inmobiliaria, Alfageme con todo, ¿no? Isto pertenece a un, e claro, queren tal e cual, bueno, pero é que a política está para tomar decisións, para coller un rumbo razonable para as maiorías, non para adaptarnos ao que as catro persoas. Medio Vigo e de Blackstone, non? O sea, que é unha empresa americana, o sea, todos aqueles ainda que ahora este con Aliseda e así outras tal, pero bueno, Medio Vigo realmente de Blackstone, o sea, cando o Banco Pastor, a pequena e mediana empresa, tiña grandes tiña moitas posicións nelas o Banco Pastor é absorbido polo Banco Popular, que era curiosamente outro que tiña moitos créditos a pequena e mediana empresa, entón logo todos van parar a Santander e Santander cede a xestión, non? A Blackstone, con outras fórmulas e tal, pero no fondo de todo está Blackstone. E isto un pouco forma parte do proceso de concentración que hai no mundo en este momento e que parece que nos leva a que non se pode facer nada, a que non se pode decir que non tal, e hai que ter valor, hai que cambiar de rumbo, e pódese cambiar. En Nova York acaba de votar a un individuo en que ninguén confiaba, que sale de abaixo, que tal, bueno, de abaixo relativamente, porque a nai era unha directora de cine moi coñecida, pero bueno, pero con un tipo de apoios, e ten máis do 50% dos votos, non? No sitio máis desfavorable, no sitio con menos, no sitio máis difícil en Nova York, bueno, pois resulta que este tío saca o 50%, pois claro, o sea, facer as cousas ben, salir da fila, non? Salir desa ringleira que nos marcan, e pensar un pouco fora, abrir un pouco a cabeza, é algo que é posible, e sigue sendo posible, non? E máis sobre todo que estes edificios é porque é por ir ao fácil, o sea, o fácil é porque é unha parcela grande dunha soa persoa, entón a tiro e xa tiro para arriba edificios, é máis sinxelo que desarrollar un peri, que un peri hai aí 100, 200 persoas implicadas, entón sempre, por que van sacar antes Jacinto Benavente, Artística ou Alfageme? Porque son de unha, dúas ou tres persoas. En cambio, desenvolver un peri é moito máis complicado, entón por iso tiran para ante con isto, simplemente porque é fácil, non por outra cousa. E hai espacio rodeando todo iso, está Seara para sacar antes, por exemplo, se que facer pisos, está Seara por urbanizar, está Esturáns, está Collasur, están moitos peris, está Espedrigada. Eu tamén creo que aquí sempre tenemos unha cultura do derribo, non? Que eso tamén está aí algo estructural que veñe de sempre. Que temos unha cultura de derribar, de non construir, eso, pero aquí en Vigo sempre estamos falando dos edificios que non temos e que se foron, o sea, que forma parte un pouco do DNI galego ou estructural, non? Non pensamos, entonces por eso esa manía de construir e non rehabilitar, porque realmente o sostenible é o que comentas ti, o que Europa pretende, as liñas europeas de axudas van por aí. Entón, por que persistimos sempre en tirar e derrubar? Persistimos sempre, e logo sempre falamos, e os que falamos desto temos que ir por aí, sempre temos que enseñar esas fotos de fantasma. Entonces, se queremos seguir a ter unha cidade fantasma, e logo ir enseñando pois como era antes Alfageme, antes de que construíran sobre él aqueles edificios, pois un pouco eso tamén. Non sei que opinades todos vos, que queremos tamén escoitaros. Un pouco sobre o de Alfageme, tamén se queres... Bueno. Claro, un pouco que falábamos tamén de todo o que cambiou. Alfageme, en principio,
Claro, sí, que Alfageme en principio parecía que a reforma iba a ser outra cousa. Isto era unha infografía que soltaron un pouco a banca cando, isto que é do 2002, creo, un pouco saltar a banca de o que pretendían facer, non? Que vedes que un volumen de edificios, aquí levaríase por diante os vestiarios, pero conservábase toda a nave como un espacio público, toda a nave de madeira, e conservábase o volumen principal da fábrica, o taller mecánico e o depósito, que o depósito estaría por aquí. E faríase un edificio aquí na parte de atrás hacia Beiramar. E un pouco estas infografías que tiña a banca no seu momento do que tiñan pensado facer con Alfageme. Pero despois, cando sai o Peri, atopámonos con isto, que van construir no borde de Simancas tamén, que van construir aquí atrás, pero van tirar o depósito, porque o depósito non o catalogan, que a nave de madeira a poden tirar se queren e facer algo parecido, e que o taller mecánico queda fora do que vai recibir o Concello. Entón un pouco iso que... Sí, ademais, perdona. Sí, sí. O valor da nave de madeira tamén é moi relevante, que non está considerado en ningún momento. No período que aparece, como sabes, o que aparece o máis considerado de toda esta fábrica, que é o elemento de máis valor. O hórreo. É alucinante. O sea, o hórreo é o que aparece catalogado con máis valor para o Peri, para os que fixeron este documento. E a nave de madeira é tamén auxiliar, esta é relevantísima. A nave de madeira é orixe, é anterior todavía a principal, pero este patio é tamén o nudo. Non podemos explicar todo o que pasou aí se acaba desfigurada así, e cando todavía a día de hoxe no setembro de 25 sae como o que ten máis valor de todo ese complexo, de toda esa paisaxe industrial, é o hórreo. Bueno, é que os redactores do Peri, por exemplo, en bibliografía non sequera citan isto. No, que estamos aquí os interesados. Exacto. Este libro, sin ni siquiera un libro de aquí de todos nós, ni siquiera consta na bibliografía do Peri. Que claro, que contamos todo isto e moito máis, claro. E o Peri da Artística pasa o mesmo, o sea, no Peri da Artística vai quedar a fábrica como patio interior de uns edificios. Van construir rodeando o edificio existente, os salonarte os van desmontar e mover. E cando desmontas e moves a saber que pasa, mellor acaban como estación de tren. E tamén quero señalar a importancia da artística e do seu patrimonio gráfico e industrial, que é un valor que tamén ten que descubrir, que ten que descubrir todos os vigueses e viguesas, que anda espallado por aí, e que é un valor relevantísimo, e que sería un sitio fantástico para poder coñecer o noso. Todas esas dibuxos que inspiraron esas latas que han viaxado por todo o mundo saíron daqui, e outras patentes industriais e moita historia. Pero como non vamos a recuperar todo eso para nós? Como non? Pois a artística é o reflexo de toda esa historia. Ou para facer tamén algo de educación artística en Vigo, porque ti se queres aprender algo artístico só podes vir a Emao. O único centro de formación público en artes en Vigo é Emao. Se queres facer bellas artes, ilustración, tens que ir a capital. É algo. Yo soy viguesa de nacimiento y mi entorno familiar ya nació en Vigo, todo lo más bajo unos de Beade, otros de bueno, yo lo que pienso, sin entrar ya en valorar todo esto que estáis presentando, que me parece un estudio que está muy bien, pero lo veo en este momento irrealizable por la política de Vigo, por cómo se llevan las cosas en Vigo. Yo lo que pienso es que los vigueses no queremos Vigo, no lo queremos, nunca lo valoramos lo suficiente. Te dicen que yo, muchas amigas que a lo mejor que venían incluso en la universidad, que yo hice la universidad de adultos arriba, pues decían que Vigo que era muy feo, pero lo decían convencidos. Y nosotros, y los vigueses que estábamos allí, yo parecía, o sea, 1, 2, 3 que protestábamos, pero claramente a Vigo no se le quiere. Ahora parece que están cambiando las cosas porque Vigo
está más bonito, pero bueno, al final lo que lo mueve todo es el turismo. La industria, las fábricas son bellas. E o que pasa en Vigo, a falta que sempre comento, é a falta de autoestima. Porque non valoramos a historia porque nadie nos las conta. Se a contamos así, están escritas en os museos, en a escola, divulgamos, queremos, miramos con outros ollos eses espacios que a alguna xente parecen horribles e que para nós son todo o contrario, esos depósitos. A mí me encantan os depósitos, ese porto, esas fábricas. As fábricas son bellas. Hai que mirarlas con outros ollos. Se somos capaces, se somos quen de mirar con outros ollos, pero para iso temos que coñecer a historia. Se non coñecemos historia, seguirá parecendo feo. E temos que ter esa autoestima como viguesas e viguesas de formar parte desta historia tan relevante que fala de Vigo, fala de Galicia e fala do mundo. Desa conquista dos mares. Eso é Vigo. É bello. Bueno, eu creo que a túa visión, ou a súa visión, é unha visión realista, non? É un toque de realismo frente ao certo idealismo que todos temos. Bueno, e ten que ver co que a propia evolución da cidade, evidentemente, non? Vigo era unha cidade, bueno, até os anos 1880, unha aldea, realmente era unha aldea, con máis ou menos o mesmo número de habitantes. Vigo, que era daquela o Concello de Vigo, que é o Concello de Lavadores, e pouco máis que tamén como Bouzas, máis ou menos, non? Logo se foron xuntando e tal, porque hoxe facemos a idea de todos xuntos, pero en realidad se os poñemos como eran, como concellos separados, eran moi pouca cousa, non? Era, bueno, tivera a finais do século XVIII unha certa importancia no comercio, no tráfico de esclavos, en fin, en toda unha serie de cosas fora cobrar a certa importancia na pesca tamén, pero digamos, a primeira mitad do XIX fora pouca cousa e a altura de 1860-70 seguía sendo pouca cousa. Por lo tanto, nunca tivera catedral, nin fora unha cidade de señorío, sempre foi de reguengo, tal, pois realmente tiña pouca, non era capital de provincia, realmente era pouca cousa, non? Hai que decilo, non? E claro, e polo tanto a construcción na cidade, é dicir, a arquitectura da cidade era máis ben modesta, non? Era modesta, pero con estilo, con certa, bueno, toda a parte bella, por exemplo, pois era un pobo mariñeiro con bastante gracia, non? E con bastante, pero bueno, non existía, digamos, unha arquitectura de relevancia desta que sale nos libros de arte e que, polo tanto, que era o que antes prestixiaba unha cidade, non? As cousas cambian porque cando, insisto sempre nese eixo que son os anos 1880-1914, os 30 anos anteriores á Primeira Guerra Mundial, que cando en Vigo empeza a industria, claro, os novos industriais e os novos armadores si queren outra cousa, queren unha cidade, claro, esta xente fai diñeiro, entonces queren tamén prestixio social, non? Queren prestixio social e empezan a facer bons edificios e iso se ve facilitado, axudado, porque nos anos 80 é cando se fai o ensanche, non? O ensanche o que é de Policarpo Sanz para baixo, non? Para baixo, a zona da Alameda e estas cosas. Bueno, e se miramos as fotos, porque queda unha parte sí, pero outra parte desapareceu, e o propio areal, non? Entón, se vemos o que son os edificios que se construyen nese período, que son edificios de arquitectos coñecidos, son edificios que evocan París, evocan Viena, son edificios bonitos. Aquelo é un ensanche, o sea, do estilo, bueno, París, Barcelona, podíamos falar de moitos sitios internacionais. E Vigo, a altura dos anos 30, é unha cidade que ten unha parte bella bastante ben conservada, que ten unha parte do ensanche nova
con unha arquitectura de prestixio, unha arquitectura, o sea, desde Policarpo Sanz para baixo até chegar ao mar, eran uns edificios en paralelo, non? Con unhas construccións eclécticas, modernistas, bueno, de diversos estilos, até vienés, non? Até había algún de estilo vienés, non? De estilo secesión. E, bueno, e con bastante, e con moito valor, e que eu creo que calquera, bueno, arquitectos tamén de renome, e mesmo na propia arquitectura industrial tradúcese isto, non só a vivenda e o símbolo de prestixio. Por exemplo, nos anos, non é casualidade que son da mesma época a construcción de Albo e a construcción de Alfageme, non? Correspondese, teñen un estilo distinto, pero bueno, pero responden a iso de que xa non só a vivenda, sino tamén a fábrica é un elemento de prestixio. Nos facemos unha fábrica bonita, unha fábrica que sexa un edificio con prestancia. O que ocorre é que despois os tempos volvense oscuros, non? A guerra, a sublevación, a guerra, o franquismo, unha das cousas que poucas veces se cita menos veces, non? É o tema da especulación inmobiliaria. O franquismo en Vigo, en Segal é así, pero en Vigo tamén é unha época de unha terrible especulación inmobiliaria. Nos anos inmediatamente posteriores, xa da guerra, é unha época que se crean moitas inmobiliarias, se construyen, é a época en que a Gran Vía, por exemplo, é desa época, non? Pero tamén destrozase moito. E despois xa ven a época dos 60, pois xa a época de Portanet, e estas épocas tamén son de moi barra libre, Nos anos seguintes a Citroën, esa terceira capa industrial da cidade, non? Representa un crecemento moi forte da poboación, unhas necesidades de vivenda importantes e unha construcción pois moi pouco, en fin, que cada un fai o que quere, non? E claro, aparecen zonas da cidade que sí que realmente se pode, que tes toda a razón, que son feísimas, que son horribles, máis ben, non? E tamén se están destruindo, e durante ese período foise destruindo moito do bonito que había, non? Entón, Vigo, ao final, é unha especie de melting pot, de pozo onde todo se xunta, donde hai un aluvión de poboación, unha cidade un pouco sin lei, tal, e iso desestructura unha cidade que iba crecendo por capas, non? Queda como moi hai zonas realmente, claro, derribáronse edificios fantásticos, que sempre recordo agora que están aquí, bueno, que organizo o Instituto de Estudios Vigueses, Jaime Garrido, non? Fixera aquel libro tan bonito, como se chama, El Vigo que se perdió, como era? El Vigo que se perdió. Bueno, pois non hai máis que ver ese libro para ver o que efectivamente, para valorar o que se perdeu, e precisamente agora é cando estes últimos anos, cando está empezando ese lamentarnos de aquelo, e a posibilidade de evitar que eso se siga deteriorando e polo menos que quede algo. Entón temos todos un pouco que poñernos as gafas de decir, bueno, hai cosas mal, Vigo conserva cousas, manteñamos o que hai e cambiemos o rumbo da cidade, non? Mira, pero lo que está pasando ahora mismo, yo puedo hablar de una cosa actual, que sigue habiendo especulación urbanística, esa urbanización que están haciendo en el barrio del Cura, esa urbanización destrozó una placita que era debajo de la barandilla, una placita modesta, era del barrio, y hace unos días se oyó, en la prensa se oyó, qué va a pasar con esa barandilla que hay en Alfonso XII, que hay unos angelitos que son de un señor que se llama Camilo, que no es Camilo Nogueira, es otro Camilo, porque es decir, cosas que están pasando ahora mismo. Alguien aprende de la historia de Vigo, alguien, me refiero a los responsables, porque nosotros no tenemos por qué lamentar y por echarnos encima cosas que no, pero sí podemos defender, perdona, creo que tenemos que hacer. Pero hoy mismo están pasando cosas que pueden parecer poco importantes, pero por favor, ese destrozo que están haciendo ahí, es que ahí había casas de piedra, Yo no sé dónde vive la gente que estaba ahí, no lo sé. No lo sé, pero estaría seguramente mejor ahí que en otro sitio de otra cosa, ¿no? E a barandilla esa é un elemento da historia de Vigo fundamental, porque a xente, todos os vellos mariñeiros se reunían ali. Eu recordo de neno a Dalmacio Bragado, non sei, algúns de vos seguro que saben quen era, non? Era un
personaxe, un antigo anarquista, en realidade, moi culto, que además escribe un libro, cando foi nos anos 40, escribe un libro sobre os sucesos dos anos 30 en Vigo e tal, e todos os chavales íbamos ali a aprender do señor este, pero foron moitas, bueno, era precisamente unha obra, non, de formigón feito por aquela empresa chamada Granja Lago e Compañía de José Lago, aquel perito industrial que xoga un papel determinante en moitas obras dos anos 30, 40, 50. Todo ten unha historia e eu creo que a nos toca defendelo, empuxar, porque eu creo que efectivamente as autoridades políticas só van facer cousas se lles empuxa, ou se lles tira, non sei, se agarra pola orella ou como sexa. Entón é o que nos toca, pero sempre foi así, foron así as cousas, porque outros tiran por outro lado. Bueno, eu quería falar por parte, non porque efectivamente non hai cousas que xa se fixeron e non podemos estar na lamentación de lo que nos están, pero hai cuestiones como o que acabades de falar aquí, non? Que están aí e que sí que se podía facer algo delas, non? E creo que ademais que o feito de, a mí, eso de coñecer para valorar e para defender, porque claro, se non coñecemos o que realmente os nosos sinais de identidade, non? Porque o que non podemos é pensar que Vigo, porque non ten unha catedral románica ou gótica ou o que sea, non é unha cidade, é outra cidade distinta, e os sinais de identidade de Vigo, pois neste caso son estos, non? Se os coñecemos, non? El coñecer para valorar e para defender está aí, non? Eu a mí, realmente, o que me enfada moitísimo é que gran parte do presupuesto desta cidade se gaste e que se quera facer unha identidade, insisto, o tema do Nadal, que é a festa que se celebra en todo o mundo, desde o hemisferio norte hasta o hemisferio sur. É dicir, que identidade ten eso? Lo único que é que aquí se fai máis grande. E me parece que se moitísimos desos cuartos que están aí en esto metido non fosen, pode ser cosas máis relacionadas coa cidade, non digo que non se celebre, non digo que tal, pero desta maneira, non porque non se pone o mismo énfase en dar a coñecer todo este pasado histórico de Vigo industrial, que seguramente as persoas que estamos aquí, se tiramos para atrás, eu que son de Bouzas, veño do mar tamén, e que máis e ten menos ven da fábrica, do mar e de tal. É dicir, que máis identidade que esa, que máis esa memoria que fala Mariña de todas as mulleres e homens que traballan aí, non? Entón, creo que eu creo que é un momento de exixir, porque hai cosas, hai edificacións que son símbolos e están de pé. De lo outro que non está, claro que non podemos facer nada, nos vamos a dar latigazos. Pero desto, o do barrio de Cura, como estedes falando... Bueno, aquí eu creo que hai que facer cousas, eu creo que como vayan tirar a plataforma esta do Paseo de Alfonso, que hai que facer ali, atarse, encadenarse a plataforma. Son o primeiro que se me avisan por aí. E cosas desas, porque... Non, e outras cousas, pero... non é mal, porque pasa que sí que temos moito onde atarnos. Arroncándome, Mariña, por ser digo que temos moito onde atarnos e vamos a estar todo o día atarnos. Pero que hai que pasar un pouco a... Pero sí, Joan, sí, hai que defender. Hai que defender, non temos que deixar de ter medos políticos. Porque sempre decimos, quedamos en falar non ten calceras, pero resulta que, claro, cando fagas cousas, hai que avisar, montar redes de avisos, por, non sei, por unha rede, non sei, alguna plataforma destas en Blue Sky ou onde sexa, rede de defensa do Vigo e do mar. Nos unha cousa que vemos moito é que cada vez que facemos algo sempre nos din se non temos medo que nos poda facer o Concello. É algo que escoitamos moito. Eu creo que temos que deixar de ter medos políticos. Saímos dunha ditadura para terlle medos políticos agora. Os políticos os poñemos nós somos os que decidimos a cidade que temos co voto e nós coa presión popular e coa presión da rúa podemos facer cousas e podemos conseguir cambios, como, o sea, para mí o exemplo é panificadora, que se a tirar todo, ao final, como se fixo moito ruido en torno a panificadora, vai quedar entera, bueno, se cando fagan algo queda algo, pero bueno, a lo menos conseguiuse, porque eso senón xa se habría tirado todo. Entón, nós os que temos que dar a batalla, os que temos que estar na rúa, os que temos que estar fiscalizando os políticos que traballan para nós, que non podemos ter medo un político, ou a que represalias nos poda facer un político.
que a mí é algo que nos Ángelos pode dar fe, que é algo que nos din moito, en plan, o Concello vai vos quitar a subvención, como non somos asociación, non temos subvencións, pois non temos problema. María, o proxecto Sereas que quedou aí un pouco aparcado, que ti e María Caldeiro, fala un pouquinho de lo que o mellor quedounos así na presentación. Que consiste o proxecto Sereas? Pois o que consiste, bueno, é accesible, teñe unha web fantástica, de Sereas as Mulleres de Mar, e o que fixemos neste tempo pois foi recuperar esas voces a través, sobre todo, de audiovisuais, pero a verdade é que ha crecido moitísimo máis. Al principio tiñamos un repositorio, no, onde cada unha delas iba contando pois a súa vida e tamén o seu traballo, pero tamén como facían coa conciliación, etc. Por un lado están as da transformación dos produtos do mar, e por outro están as da extracción. Nós temos as conserveiras, as conxeladoras, as de metalgráficas, que tamén son as mulleres do mar, e por outra banda pois están todas as do porto, as extractivas, as mariscadoras, as redeiras. Primeiro comenzamos así, con eses microvídeos e esas pequeñas fichas que íbamos facendo de cada unha delas. Logo eso foi ampliándose pois en outros proxectos pois máis audiovisuais máis longos, outras experiencias para ir agrandando todo ese repositorio, pero realmente o que é que darlles voz a elas e clasificar o seu traballo para que non se perda e todas esas experiencias, porque esas experiencias en moitos casos pois non quedaban registradas. As mariscadoras, por exemplo, teñen unha longa trayectoria ancestral, pero en moitos casos, cando falábamos con elas, pois non pasaron a ter unha profesión recoñecida pola Seguridade Social e tal, en Vigo hasta os 2000. Todas esas, eso é Sereas, é a voz de estas mulleres. Logo hemos feito outros traballos como son exposicións fotográficas en torno a elas, para ver non só esa dimensión do traballo, que casualmente logo descubríamos que teñen unha dimensión, pois o traballo sempre vai máis aló. Por exemplo, as conserveiras logo na súa casa fían, son costureiras, é un traballo minucioso en todas as etapas da súa vida, en casa e na fábrica. E logo as mariscadoras tamén pasan de estar traballando, de ser esas guardianas do mar, a de repente as ves nas súas leiras traballando a terra. Entón todas esas facetas destas mulleres é o que nós queremos transmitir, pero para agardar, porque queremos ser esas guardianas da memoria. Un pouco, creo que iso é Sereas, que elas falen, que teñan esa voz tan potente que teñen, que nos queremos recuperalas, porque realmente son traballos acentais, non son as pescadoras, as redeiras que fían, as traballadoras da conserva, que son alquimistas da sardiña, que antes viñan da salgadura e que podemos remontar. Entón, pois son testemunhas para unha historiadora pois importantísimas. Entón, por iso falo con tanto cariño dese proxecto que se chama Sereas as Mulleres do Mar, porque bueno, o fixen con María Caldeiro desde un principio, vai crecendo e sempre vamos aprendendo. Non sei se agora queda máis claro o que Sereas é un portal onde recollemos as súas experiencias e sobre todo as súas voces, porque realmente es que han estado históricamente invisibilizadas, e de xustiza darles voz. Eso é un pouco que Sereas, que é esa parte invisible, ¿no? que ha construído todo isto. Entón, pois claro, por eso ese patrimonio inmaterial, que son esas voces, que o proxecto de patrimonio inmaterial levo falando de toda a tarde, ¿no? É o patrimonio inmaterial, e o patrimonio inmaterial temos que contalo, non sirve só os edificios, que son muros bonitos. Accédese por internet. Sí, Sereas as Mulleres do Mar. Hai moitísimo material aí para consultar, de todo. Non facedes cada ano distintas protagonistas? Sí, claro. Son esas voces. Todos os anos se fan unhas jornadas onde se presentan sempre unhas protagonistas dun lado da extractiva, que son as que todas estas mulleres que falas, clasificadoras, as que están no porto, sobre todo, bueno, redeiras e mariscadoras, porque es que son o emblema, non? Digamos.
Logo, pola nosa parte, pois están todas as datas formación, que son as emblemas, son as conserveiras, pero están as de Proxelado, que en Vigo tamén teñen moita aporta, e as metalgráficas, e todas elas, e cada ano sacamos unha protagonista, pero logo tamén facemos alguna cousa máis, con algún audiovisual máis, ou outro vídeo máis largo, máis tipo documental, proxeccións, exposicións. Gustaríanos tamén levar un libro, pero estamos abertas a todo tipo de colaboración para ir seguindo falando desto. Pero sí, ese repositorio vai aumentando cada ano. Sí, porque hai moitas. Vigo está cheo, Vigo Galicia. De Vigo ten proxecto para unha das naves ali de Porto Cultura, a que está ao lado, en que Redeiras facer un En Redeiras estivemos presentando as protagonistas de algún ano, estuvimos ali en un espacio fantástico. Sí, espazos hai, porque non fai, o que falta son outras cosas, espacios maravillosos os temos. É moi ben David, porque, en fin, o tema de tranvías tuvo moita importancia no desenrolo de Vigo, na conformación da súa urbanística, pero quixera onte o profesor, o doctor Carmona Batilla, que os que nos gusta, en fin, comento seguir, somos economistas de afición, ¿no? Que gusto leer o empeño industrial, o seu empeño industrial de Galicia, que, en fin, con participación do profesor catalán Jordi Nadal. Exactamente. As familias da conserva. Empresarios de Galicia. Empresarios de Galicia. Empresarios de Galicia. Empresarios. Gran libro. Onde en Zona Franca se fan unhas jornadas sobre a internalización das empresas galegas. Nos acordamos de Padrón, de Picusa, e nos acordamos de Aluminios Cortizo. Que importante, é dicir, como podemos defender o noso patrimonio industrial? Pois querendo. Para crelo, hai que conhecelo. E para conhecelo, pois hai que vivilo e hai que leelo. Temos uns centros ali magníficos. A Escola de Comercio, hoxe Facultade de Comercio. A Escola de Maestría, na que eu pasei 6 anos ou 7 anos. A Escola de Peritos, importantísimas. Este edificio, efectivamente, que importante entre os edificios, por exemplo, a formación de canteiros, de carpinteiros. Mañá o Concello de Moaña vai inaugurar 2 carpinterías de Ribeiras que están ali ao lado de Paseo Marítimo, non? Preciosas, con un acabado de madeira preciosos. Tamén hai o Concello de Mos, o Pazo de Mos, con un acabado de madeira moi bonito. Bueno, en definitiva, o coñecer, leer o empeño industrial de Galicia, en toda a etapa, o gustar, o querer Vigo. E para iso, digo, para querer, é necesario leer. O leer a historia dos tranvías, a conserva. Non é pouco máis. Se un quere, pode. E para querer e para poder, hai que conocer. Estas escolas, aquí está Doña Pilar, antigua directora da Escola de Comercio. Canto ben ten feito a Escola de Comercio Vigo, cuántos profesionales, a que sí? Está facendo. Gracias, moitas gracias aos tres, e moitas gracias, por suposto, ao Instituto de Estudios Vigueses, que pon luz na oscuridade. Llevo un rato, llevo toda la tarde escuchando lo que hablamos aquí, la gente que queremos a Vigo, porque yo entiendo que todos los que estamos aquí lo queremos, y defendiendo el patrimonio industrial, que comprende todo lo que se ha tratado, pero hay algo
algunas cosas importantes que no se han comentado porque lógicamente no hay tiempo para ello. Pero yo quiero dejar constancia que hace 4 años se presentó un libro en el instituto relacionado con el grupo Álvarez, que era una industria muy relacionada con el arte y de lo que ya se ha olvidado todo el mundo. Y eso puede pasar con todo el patrimonio industrial de esta ciudad. Yo soy un vigués que lleva 50 años contigo, pero soy de oriundo de Santiago. Imagínense si en siglos pasados los que construyeron la catedral y todo su entorno artístico, pues hubieran derribado poco a poco lo que tenía. Pues en Vigo, aunque resulte un poco chocante, puede pasar lo mismo en otra medida, pero como el patrimonio industrial. Aquí somos representantes de la sociedad civil y con gente tan importante como el doctor Carmona y otras personas como los que están dirigiendo este coloquio, creo que estos granitos de arena son los que se necesitan para revitalizar cuestiones. Perdonen que me trabuco un poco porque yo estoy reciente de una operación y he sufrido un ictus, pero no se me ha ido la olla. Entonces quiero constar que esta ciudad tiene fuerza social para no permitir determinados atropellos. Por ejemplo, yo soy un representante de los trabajadores del Grupo Álvarez que cedió a la ciudad una colección de piezas artísticas. Todavía hoy no sé dónde está. Y en la presentación del libro del Grupo Álvarez, eché 5 años trabajando en ello, como soy un aficionado escritor, no pude hacer grandes cosas, pero ahí se refleja todo. Le pedí a una política de aquel momento que no se olvidara de que conservaran la chimenea de la fábrica de porcelana, para que en el futuro se sepa que hubo la mayor industria y más importante de porcelana de España, no solo de Galicia, como en Redondela, como de las más importantes de Europa, y de más estudios. Dejo que sí, ahora en este momento ya no es presidenta de la Diputación, y en el futuro pues puede pasar que los intereses económicos. Y nosotros, los que estamos aquí, somos los que tenemos la fuerza para repetir estas acciones. Muchas gracias. Vamos, un segundito. Yo estoy totalmente de acuerdo con usted y la batalla la tenemos que dar nosotros, no esperar a que nos la den. O sea, por ejemplo, non somos nada, non somos nin asociación, nin nada. Como concello non pon placas nas fábricas, nos poñemos placas nas fábricas. E collemos e facemos historia da fábrica, a pegamos diante da fábrica, arquitecto, e isto podemos facer calquera de nós os que estamos aquí, non temos que esperar a que veña alguén a facelo. Todos somos cidadáns que temos un grau de liberdade de coller. Pois se o Concello non nos dá este servizo, pois o facemos nós. E esta batalla a podemos dar nós pola nosa conta. E todos somos os que temos que pelexar por isto, na medida do que poidamos, claro. Por motivos personais teño que ausentarme, pero xa me gustaría quedarme, pero non podo. Como aquí se está falando de, aquí, por eso vine, de patrimonio industrial, de Vigo, podo decir, meu pai veio da ría de Muros de Loia no 1920 a estudiar aquí. Bueno, exactamente aquí, non, ali, na escola industrial. E aparte de eso, moitas outras cosas máis. Vengo a traballar con asteleiro, pero resulta que se Vigo ten unhas señais de identidade, despois de moito tempo de andar por España adiante, é a ría, o mar e a industria náutica, pesqueira e náutica. Entonces, solamente, vou a ser breve,
vou a falar, non sei se todo o mundo coñece, pero debería, non sei aquí, falando de patrimonio industrial e de Galicia, está o compañeiro, colega e amigo, e hai tempo que non o vexo, Manuel Lara Coira, co Asociación BUXA, B-U-X-A. Aí ten a tira de cousas. Entón, todo o que se faga aquí en Vigo hai que potenciarse, pero o Lara é un fenómeno. Non digo máis. Hala, as fotos que puxeches de fábricas son de fora de España, non? Non, de España, de fora. Bueno, de España de fora. Pero son moi bonitas. Pero algunhas nos recordan as fábricas que... Que é posible, o sea, nos na web estamos facendo unha recopilación de rehabilitacións. Entón, se entrades na web de Beiramar, que é beiramardaxente.wordpress.com, aí tedes unha lista inventariada de o edificio, o uso que tivo e un enlace. Que é posible, o sea, se está facendo. Isto era un matadero, e agora un centro cívico. Isto era unha fábrica de cerveza, era un espacio para a xuventude. Isto non me lembro que era. Pero vamos, isto... Museos, aquí creo que queren facer algo de audiovisuais, a comunidade. Isto é algo de armamento e agora tamén que se pode. A ver, iso que é a fábrica de artillería. Que se pode, Este é o canal de Isabel II. En este momento... Mira que chulada. Isto era un garaxe. Un garaxe. Isto era un garaxe, agora é un urban market destes famosos. Que chulada. Isto era unha esteleira, unha escola naval, todo se pode. Que chulo, Bueno, ahora o que sí é certo é que moitos... perdón. Una pregunta al profesor. ¿Cómo es posible que haya tan poco publicado sobre la historia de la industria de Vigo? Porque yo he buscado algo y me pareció alucinante. No, bueno, algunas cosas hay, Sí. Pero tendría que haber, con todo lo que ha sido Vigo en la industria y en empresa, para mí tendría que haber muchísimo más. En mi opinión. Sí, no, tamén é a miña. Tamén é a miña que debería haber máis. El Instituto de Estudios Ingleses tiene muchísimas cosas publicadas. Muchísimas. Pero vamos, tiene muchísimo. Acaba de sacar un libro Manolo Bragado, non sei se do Instituto de Estudios Vigueses ou outro sitio, pero donde ten unha bibliografía moi amplia sobre a historia de Vigo e aparecen bastantes cousas de tema industrial. No Instituto hai bastantes cousas, bueno, hai cousas, o que pasa é que hai unha explicación, non? Que aquí en Galicia, a verdad, tivemos moito, hai como dous tópicos históricos, que era un deles é o de que nós non éramos un país industrial. Vigo quedaba na esquina de Galicia e tal, e sempre cando falábamos en conxunto de Galicia dominaba esa imaxe do hórreo, do castro, en todo caso, unha imaxe pois moi do carro, non? O sea, quizás o documental máis importante que se fixo nunca en Galicia desde un punto de vista etnográfico, antropolóxico, ese home e o carro, fantástico, non? Pero que é dunha época que non é esta, non? E curiosamente os documentais que sí había, por exemplo, sobre o Vigo industrial dos anos 20-30, dos 30 sobre todo, pois Gil, o famoso fotógrafo, fixo, non sei se foron 9 ou 10 o caso 8, bueno, pero non se sabe moi ben, pero bueno, hubo sobre fábricas e sobre o Vigo industrial. José Gil era un home impresionado polo Vigo industrial e fai un número que non sabemos se son 8, 9 ou 10, pero bueno, que son bastantes sobre o Vigo industrial, e resulta que ninguén os gardou, o sea, as empresas as que respondían estes documentais, os que encargaran estes documentais, excepto a artística, que o tiñan un fallado ali, todo tirado ali, bueno, e precisamente facendo un compañeiro meu do meu grupo de investigación, que facendo, non me acordo que facíamos 100 aniversario, la 100. O 100 aniversario. Sí, precisamente cando a Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas... No, la 100 de la artística. La 100 de la artística, pois a María sabe moito máis que a mí. Bueno, pois estamos facendo
da Artística, o centenario da Artística, pues púsose por ali a fozar e en un fallao estaba ali aquero, levou no o Centro Galego de Arte Contemporánea, como se chama isto? No, primeiro foi a Coruña, o Cegai, o Cegai, e ali traballaron aquilo, e dixo, bueno, pero si isto é unha cosa fantástica, e ese documental de la Artística que ahora aparece por todos lados, ¿no? Que xa está convertido tamén nunha icona a carón do carro e home, pero faltan os outros 8 ou 9 que non sabemos onde están e non sabemos si queda alguna copia, ¿no? Entón, isto todo era porque había esa imaxe de Galicia rural e ainda nos anos 70, 80 seguíamos, e até hai pouco seguíamos con esa cosa de Galicia rural, somos moi atrasados e tal, e éramos nós os que nos flagelábamos con isto, ¿no? Que atrasados somos e tal e cual, e unha cosa un tanto que foi algo que tivo un lado positivo incluso, pero outro moi negativo, porque con eso de que éramos tan atrasados e estábamos tan mal, a verdade é que ainda se conseguían bastantes cousas do Estado, ¿no? Eu recordo, por exemplo, podo citar o que se pode decir, ¿no? Eu recordo, por exemplo, bueno, non citarei, pero había algunhas organizacións empresariais da cidade que se fartaban de recibir apoios de todas partes con eso de que estábamos tan mal e éramos tan atrasados. Mesmo, non sei se hai xente de Zona Franca por aquí, pero hai xente de Zona Franca por aquí, bueno, igual estean ou non estean, pero, por exemplo, Vigo tamén tivo sempre ese victimismo, ¿no? Cando estaba Paco Vázquez na Coruña e tal, entonces aquí se dice, ai, Coruña le dan moito a Paco Vázquez e Coruña, aquí a Vigo non nos dan nada. E ti decías, sí, vaya por Dios, o sea, este victimismo está justificado ou non? Da miña opinión, non, porque aquí tiñamos outra cousa. Ali tiñan a Paco Vázquez, que estaba enchufado con Felipe González e con toda esta xente que lle daban moitas cousas, pero aquí tiñamos a Zona Franca, que a Zona Franca, como todos sabemos, ou moitos vostedes saberán, por tiñan un réximen fiscal que procede de 1929 e que non se cambiou, polo que os ingresos derivados de sociedades, de Citroën en unha época que declaraba moito, ademais, pero tamén de outras cousas, pois eses ingresos quedaban aquí, mentras que nas empresas de Coruña marchaban de ali. Entón era unha cousa que ninguén decía, ninguén falaba deso, pero así Zona Franca pudo facer todos os investimentos que fixo e ten ainda a potencia que sigue tendo, o sea, bueno, ahora un pouco xa non tanto polo que ingresa agora, sino polos réditos do que tiña, pero Zona Franca equivalía, e máis que equivalía, a aquelas regalías que conseguía Paco Vázquez. Sin embargo, pero bueno, por eso facernos de víctimas pues non iba mal, non tiña tamén un resultado, pero no relativo á conciencia de nós mesmos, pois sí tiña un elemento negativo, sí tiña un elemento bastante negativo, porque non nos valorábamos. Contamos. Bueno, moitas gracias.